Amigos, xa sabedes que a min gústame ir discreto, pero hoxe Jabulín, hoxe Halloween, hoxe é Samaín. Estou en Don Disfraz, aquí mesmo, en Ponteareas, para conseguir o disfraz máis moderno do mundo. Agora vou volando aquí, no meu micrófono. Menos mal que estou aquí con Sara porque me vai axudar a escoller disfraz de Halloween. A ver, Halloween sempre foi un pouco de terror. Este tema dos payasos e tal, Sara, ti crees que podo triunfar con eles? Eu miroche máis con outra cousiña. A familia sinistra. O tema do bigote eu teño controlado. Podes deixalo, sí. Que che parece este? Este pégache un pouquiño máis. Isto que me vedes aquí posto é un dos disfraces de moda deste ano. Eu non vos teño nin idea de que xogo é, pero eu creo que me senta ben. Aínda así, gustaríame ir un pouco máis terrorífico. Sara, temos algo máis terrorífico. Esto es Halloween, esto es Halloween. Non son Rosalía, pero ben podía sacar un disco con esta roupa, amigos. Eu miroche moi favorecido. Moi favorecido, podería estar así todos os días aquí no termómetro. Eu non me vexo, vos sí, así que o malo é pa vos, non pa mí, amigos. Eu estou estupenda. Amigos, este disfraz sí que me deixou sen cabeza, pero eu non sei se me convence de todo. Sara, ti como me ves, que és unha profesional? Teño que decir que hai outros que che quedan mellor, Ollo, compañeiros, que me están poñendo un disfraz última xeneración, porque isto ten inflador. Para xente divertida de verdad. Para xente divertida de verdade, amigos. Creo que este é o meu. Pouco a pouco, non sei, que dame a sensación de que vou tendo como un cabalo comigo aquí, non? O disfraz perfecto para este Samaín é este cabaliño e eu de morte. A verdade é que como morte o único que podedes facer comigo, amigos, é morrer da risa. Aí vos quedades! Grande, Óscar Cruz, sempre a ver, que imposible escoller, cal vos gustou máis? No, estaba fantástico, fantástico. Ese último que quedou aí entre Morto e Monxa. A mí gustábamos de sen cabeza. Rosalía, vai aprendendo, filla, non tes nin idea. E a vos? A min gustame todos, pero a min gustame máis os de facelos na casa, o de coller unha sábana, de facer tires desas. Sí, éramos máis desos e máis, por exemplo, o medo que nos metían cando nos contan historias reales, pero reales que nos din, aínda nos din hoxe, di a Santa Compaña, que a vela aina, que viñamos ao mellor por un camiño, viñamos dun sitio, meus pais viñan no coche e pasáballe por diante así unha imagen a modiño e di, que foi eso? E ao chegar a casa di, morriu fulano. E di, pois é verdade, era un aviso. Non me dixades que iso non mete máis medo con disfraz. E dino, e contanolo, e repítenolo moitas veces, di, outra vez pasou que estábamos na cama, estaba o abuelo enfermo, e estábamos na cama dormindo, todos as luces apagadas, esperando xa a ver que pasaba, que tal, e de repente de noite encenderonse as luces da casa toda, e di, e pola mañán chegou o aviso que morrera. Pois estas cousas pasan. Como a paloma